A mañan hai a comisión informativa, eu espero que despois de catro comisións e casi un mes de tempo para analizar o, documento, pois eh, se cumplan as expectativas básicas que nos pideu o resto dos partidos políticos, non? Creo que a, a postura do, do goberno en este caso foi moi flexible e de feito, como ben sabedes, eh, se levara o asunto para dictaminar xa Eh, fai tres semanas para determinar en Comisión Informativa a aprobación do Plan Xeral e a petición eh, da oposición pois, que pedía máis tempo para analizar o documento pois, eh, se, se realizaron hasta tres comisións máis se analizou os aspectos fundamentales do plan un plan puramente técnico e un plan que ten que aprobarse xa non, creo que non cabe duda ninguna ou polo menos o que eu percibo a nivel social é que a xente xa está aburrida de, debates estériles e, e críticas inútiles, non? A un documento que xa tiña que ter visto a luz fai moitísimos anos e que por non ter nin capacidade, nin, nin ganas, nin compromiso, pois pues, eh, non se sacou adiante, non? E neste momento, pois, pues, eh, eu quero recordar que o Plan Xeral da Estrada foi exposto ao público en dez anos catro veces non creo que hayan en Galicia nin en España moitos planes generales que tuveran tanta exposición pública e tanta participación cidadán. Catro veces, desde o ano 2002, que se iniciou o documento plan xeral, porque hai que... De... quero que tamén é importante que quede claro que este plan xeral non naceu co goberno socialista, nin co goberno bipartito, nin naceu co goberno do Partido Popular. Ahora, naceu este o plan que se originou, que se iniciou no ano 2002, que se do... solicitou o avance a Xunta de Galicia, o, documento de avance, que é o primeiro documento que se pide, no ano 2002, que se aprobou inicialmente, posteriormente, no ano 2003, que se aprobou eh, provisionalmente, despois, no ano 2005, que non conseguiu aprobación definitiva no ano 2005 e se volveu a modificar e volveu a expoñer ao público. O sea, que este é un documento que non naceu, eh, non parteu de cero, non? é un documento que, que leva 10 anos de tramitación, aparte de outros documentos que morreron no camiño desde fai 20 anos, pois pues este eh, é un documento nacido no 2002 que foi a exposición pública catro veces, eh, que soportou a modificación de eh, as tres modificacións legislativas, eh, que sufreu tamén a... a a incorporación da a avaliación ambiental estratégica que non existía no ano 2006, bueno, pois pues que, que sufreu a modificación do marco legislativo eh, de moitas formas e moitas maneiras e que se non se aproba pois eh, seguimos instalados nesa espiral que non ten fin porque este debate que temos hoxe o hubo no 2004 o no 2006, o hubo no 2008 o hubo no 2010 nunca se chegou a aprobar o plan general e nunca fomos capaces de comprometer, a, de, de, de acadar ese compromiso definitivo, porque, porque eu creo que nunca houve un compromiso político real sobre, sobre esta decisión que había que, que trasladar. Non? Entón, bueno, eu creo que non hai dúda eh, non hai dúda ninguna de que o ano que ven vai a volver a cambiar a lei, de que os plans que non están aprobados van se ter que adaptar a lei, que esa adaptación a lei vai a supoñer modificacións, que esas modificacións alguén as vai a interpretar como sustanciales e que non hai ninguna dúda, eu non teño ninguna dúda, de que se non aprobamos o plan xeral, eh, volveremos a instalarnos en ese déjà vu que creo que é por todos coñecidos e por todos... Eh, eh, escoitado durante moitas veces de eh, instalarnos nese nese capítulo que creo que todos vimos del día de la marmota, non? que o tipo levantábase todas as mañanas e vivía exactamente o mismo día, día tras día, día tras día. Pois pues o plan pode volver a instalarse nese día de la marmota, non? De, non, de non rematar nunca a súa tramitación, porque este é un proceso sin fin, porque unha nova modificación da lei, un novo proceso de exposición pública, implicaría anos de tramitación. Durante esos anos habría unha modificación da lei, o plan da Estrada teria que adaptarse a esa modificación da lei, por lo tanto, esas adaptacións significarían modificacións, e esas modificacións volverían a ser interpretadas como sustanciales, e había que volver a espoñol ao público, entón, esto é unha espiral que se iniciou no ano 2002, que cada vez estamos alimentando e retroalimentando máis, e que se repite eh de forma clara e concisa e contundente ano tras ano os mesmos procesos, os mesmos os mesmos pasos, non? E volvemos a estar outra vez na mesma situación, nesa espiral sin fin que temos que poñerlle final de unha vez e que a criatura ten que nacer. E se nace con algún problema, pois a poderemos eh operar ou a poderemos intervir ou a poderemos levar ao médico para que o cure, porque hai moitos avances, non? Pero a criatura ten que nacer, ten que vir ao mundo.